Segunda xornada de folga parcial nas escolas da Galiña Azul e no centro de día de Boiro. Neste caso, o persoal da Escola Infantil do Saltiño concentrouse esta mañá diante do centro para reclamar outra forma de regular a súa situación laboral. A Xunta convoca agora unha oferta pública de emprego na que se inclúen os seus postos de traballo, algo que consideran injustificado despois de anos exercendo o seu traballo. Si, esta xa é a segunda xornada, o que reivindicamos é que creemos que xa temos demostrado a nosa valía e non necesitamos facer unha nova oposición para demostrar o que xa levamos demostrando durante, no meu caso, por exemplo, 13 anos. Creamos que a normativa europea nos avala neste sentido, que di que unha persona leva xa 3 anos traballando seguido nun posto de traballo ten dereito a que xa se faga fixa, que é o que pedimos. Na xornada de hoxe, o persoal contou ademais co apoio de moitas familias que respaldan as súas reivindicacións. A súa intención pasa por continuar facendo estes paróns na súa actividade todos os xoves de forma indefinida, ata que non se atendan as súas solicitudes. Non, hasta o que nós sabemos non hai ningunha resposta. Vamos a seguir hasta que se comunica con nós e nos den unha resposta ao que nos pedimos. Na actualidade hai unhas 1.500 persoas en toda Galicia afectadas por esta situación, que traballan para o Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, entidade do que dependen estes centros.